recoñecer o labor do sector a prol da promoción turística da provincia e o que procuran os premios Lugo Cambia da Deputación. Para distinguir as persoas, empresas e entidades que traballan no ámbito da hostelería e o turismo, a institución provincial fai unha convocatoria dual. O galardón é para comer Lugo a gastronomía lucense e Lugo Cambia o turismo lucense. O prazo para a presentación das candidaturas está aberto ata o vindeiro Benres 21 de agosto. As bases podense consultar na web da Deputación. Nesta primeira edición, os premios son honoríficos, polo que os gañadores recibirán un diploma e un agasallo.